Bueno, a ver, nunca fago vídeos porque me parece unha pijada, pero esta vez, pois merece a ocasión. Non penso, non siento. Non penso, non siento. Se pago contigo, perdoa. Se che verbo e che digo, perdoa. Non son eu, non son eu, non, non, non. Non son eu, non son eu, non, non, non. Non son eu, non son eu, non, non, non. Non son eu, non son eu, non son eu, non son eu. O motivo. Ela é Paloma Suances, foi a miña primeira profesora de técnica vocal hai milleiros de anos, 16 ou 12 ou... no, 16 ou 17 mínimo. Mínimo. Mellor nin contar. E nada, este sábado, como ela é daqui, tocamos en Lugo, estamos en Lugo agora, e esperamos pois este sábado ás 6 da tarde no Vello Cárcere e a partir das 11 da noite no Clavixe. Agitación pola miña explosión, ocupación do meu tempo, onde deixei a razón, onde vai colaborar con nós, ofreceuse ela, a profe que se ofrece a alumna. Porque a alumna ben o merece. onde estará agardamos, E nada, moitas gracias por escoitarnos, por vernos e vide, traída moita xente. Busco atopo, non podo, suspiro, enfermo, padezo, non vexo, non siento. Busco atopo, non podo, suspiro, enfermo, padezo, non vexo, non siento. E traída moita xente, moita xente. Esperamos. Enfermo, padezo, non vexo, non siento.